Ola, a Xenda Escola está de volta neste novo ano 2014. Benvidos, comezamos. O Ludi despediu o ano e o trimestre cunha gran festa na que todos e todas participamos e desfrutamos. Ademais, por primeira vez, e grazas a esta casa Teleludi, o festival puido verse en directo na nosa dirección de internet. Puidemos ver como os máis pequenos e pequenas danzaron e cantaron a Panxoliña, o pelo rosiño. Os maiores de sexto interpretaron a obra do Belén. Tivemos unha sorpresa inesperada, e é o propio Apalpador. Se puxo en contacto con todos os presentes a través dunha videoconferencia. Bueno, meniños, parece que xa ides despertando. Teño que contarvos unhas cousiñas. Primeiro de nada, vos me coñecedes, verdad? Estiven de paseo estes últimos días por Colexio Ludi, pero hai algún despistado que non coñecen isto. Historia que vos la vou contar. Resulta que es un carboeiro. Aló. Os grupos de primeiro, segundo e terceiro tocaron e cantaron a Panxoliña metido nun ovo. Tamén os grupos de danza moderna animaron a festa cos seus movementos. Os grupos de cuarto, quinto e sexto interpretaron Guachitorito. Como noutras ocasións, neste curso non faltou o alumnado da actividade Canto Pop. Para rematar a aparición duns reixes chamados Melchor, Gaspar e Baltasar convidou a todos e a todas a xa tradicional recollida de caramelos no Festival de Nadal.
Así rematábamos o trimestre. Chegaba o Nadal e cargadiños de forzas comezamos ano e trimestre con novas actividades complementarias no cole. Foi así como participamos na saída ao Palacio da Ópera de Coruña. Todo a primaria gozou da música da Orquestra Sinfónica de Galicia, que de xeito didáctico e a través da personificación da música nos deleitou con clásicos de Vivaldi, Mozart, Beethoven, Dvořák ou Tchaikovsky. Ao remate do primeiro trimestre, cabe sinalar a participación do colexio en 2 eventos. Por un lado, a realización dun simulacro na que todo o colexio, incluída a escola infantil, evacuamos o centro nunha controlada maniobra que cada ano se axiliza máis. Por outra banda, hai que sinalar a saída de quinto ao Museo de Historia Natural da cidade. Volvemos ao presente. E facémolo con paz. Este ano o colexio adicou o Día da Paz ao recentemente falecido Nelson Mandela. As choivas frustraron a nosa andaina e pedalada prevista, pero aínda así fixémola boa no salón de actos. Traballos radiofónicos dos nosos compañeros de sexto en torno á figura de Mandela. El carismático presidente murió el pasado mes de diciembre. Baile de educación infantil. E danza do mundo de segundo e terceiro. Así como unha mostra dos traballos e murais realizados por cada curso para a data. Culminou a festa con máis música entoada polos alumnos de canto pop e un pouco todos en xeral. De Día da Paz pasamos a Día da Radio. A nai e compañeira de Teleludia, a nosa radio, participaba nun concurso a nivel galego, organizado pola Universidade de Santiago e a Facultade de Ciencias da Comunicación, dentro do programa Campus Cultura. Participamos cunha audiocontos musicados de segundo e programas realizados por sexto. Participamos e gañamos un gran posto na gran final e festa da radio. Foi unha excursión á devandita Facultade de Xornalismo en Santiago, onde vimos un estudio de radio profesional por dentro e participamos da festa organizada para todos os finalistas, que ademais se retransmitiu en directo por streaming. Un gran día, unha bonita experiencia, Sandra, estudante do 4º curso de xornalismo, serviunos de guía e axuda durante toda a mañá. Ola, Sandra. En primeiro lugar, grazas polo recibimento e pola axuda prestada durante e despois do evento. Nada, gracias a vos, é un placer falar para Teleludi. Píllasme agora no programa de radio de Campus Cultura de Xeración 9.0. Nada, foi un placer estar con vos naquel día tan genial. Agora gustaríanos saber que opinión che merece o concurso Festa da Radio. Sí, a verdade é que a experiencia foi maravillosa
Foi un placer ver a todos os nenos de primaria por aquí, sobre todo escoitar os programas de radio que algúns eran mellores que casi que os que facemos nós aquí. Gusta moito ver aos nenos implicados en algo como a radio e a televisión porque vese que hai interese e iso é moi bonito. Que consello especial nos darías a todos aqueles e aquelas que pretendemos dedicarnos ao mundo da información? Pois un consello, eu creo que non sou a máis indicada para facer pero creo que é importante practicar moito, poñerlle moitas ganas, porque se é o que gusta, hai que facelo dende o principio e, sobre todo, intentar facelo o mellor posible e non quitar nunca as ilusións de seguir, porque o importante é que ti te estés contento e que poidas seguir facendo todos os proxectos que poidas, sobre todo se radio, tele, escribir, comunicar é o máis bonito que hai no mundo, por lo menos para min, e supoño que moitos de vos estaredes de acordo comigo. Moitas grazas, Sandra, e ata outra. Bueno, ata logo. Moitísimas gracias por todo. Un placer e vémonos por Santiago, na Facultade de Comunicación e na Radio Campus Cultura, cando queirades. Se queredes facer un programa con nós, estaremos encantados. Un saúdo. O Entroido sempre se marca no cole como festa de excepción. Este ano todo o infantil desfilou cos traxes relacionados co mundo da sanidade. Especialistas de todo tipo, ciruxáns, enfermeiros e enfermeiras, pasearon as rúas colundantes ao colexio. Ao día seguinte dobre festa de disfraces con moita música, gastronomía e incluso un concerto para os máis pequenos. Todos los días, ¿verdad? Muy bien. ¿Puedo gritar? ¡Piña! Ela está con os artífices da actividade. Hola, Berta. Hola, Adrián. Estamos en IES de Leixa con Marta, Lucía, Roque e Quique. Como se vos ocorreu a actividade? Pues teníamos que hacer una actividad de educación sanitaria que nos propuso un profesor y se nos ocurrió hacer esta actividad con niños por los datos de obesidad infantil que hay en nuestra sociedad. Esta actividad, se nos ocurrió hacer la actividad porque aprendes de una manera divertida y la experiencia nos gustó mucho trabajar con niños. Marta, ti estudaches no Ludi? Que sensación tiveches ao volver para ser escoitada? Bueno, pues fue una experiencia bonita, la verdad. Siempre se está nervioso al volver a Ludi porque además te expones un trabajo a todos los compañeros y yo cuando era pequeña pues estaba en las butacas y cada vez que venía alguien pues estaba un poquito nerviosa y decía pues lo hará bien, lo hará mal. Entonces es ese poquito de nervios que tienes tú de decir pues ahora estoy en el escenario, a ver si les gusta la actividad y bueno, me pareció una experiencia muy buena, la verdad. Moitas grazas. Isto é todo dende San Pedro de Leixa. Grazas, Berta. Excursións. Infantil visita a Granxa Velelle en Neda. Os 3 cursos de infantil pasaron a mañá realizando actividades relacionadas co mundo da granxa.
O primeiro ciclo de primaria viaxa a Arzúa, o enredo do abelleiro, onde coñecimos de preto o mundo das abellas e da mel. Logo da visita ao museo coñecimos o entorno rural da zona, o encoro de Porto de Mouros, así como a fauna e a vegetación desta época do ano. O segundo ciclo visita a Casa Grande de Xanceda. Por un día, os alumnos e alumnas de terceiro e cuarto foron granxeiros, por un día, dando de comer aos becerros, extrando a erva e aprendendo os quefaceres desta granxa de Mesía. O terceiro ciclo visita Sogama. Reciclar está fenomenal, pero poder ver cos teus propios ollos como todo o que sucede despois de desfacerse dos residuos está mellor. Ataviados con chalecos e cascos, quinto e sexto visitaron as instalacións da planta, ademais das explicacións do funcionamento da mesma. E así rematamos este segundo trimestre, ata a vendeira axenda da escola. Despedimos este programa co Inverno Nevado que escenificaron e cantaron os nenos e nenas de 4 anos coa súa profesora Tete. Ata logo. Ata logo. Sonríe desde el parque, tiene blanco el corazón, mucha nieve que nos deja todo un manto de algodón, como el viento en un trineo, el invierno ya llegó. Nieve blanca, puedo ver por mi ventana, las nubes altas, el invierno ya llegó. Nieve blanca, para ir a jugar me espera, hace frío, pero está muy tibio el sol. Un muñeco con bufanda, con sombrero y barrigón, me sonríe desde el parque, tiene blanco el corazón, mucha nieve que nos deja todo un manto de algodón, como el viento en un trineo, el invierno ya llegó. Un muñeco con bufanda, con sombrero y barrigón, me sonríe desde el parque, tiene blanco el corazón,